A champaña saltou polos aires ás portas do Bar Campos, en pleno centro de Vilagarcía. Aquí venderon 2 décimos do máxico 88.008, o gordo da lotaría de Nadal. 2 décimos de máquina e 400.000 euros por décimo. Para nós é un orgullo. Nati non agochaba esta mañá a súa ledicia ao coñecer a boa nova. Trátase da primeira vez que vende o gordo. Dame ganas de chorar. Moita alegría. Ímolo celebrar, sí, ao grande. Sí, é un orgullo porque dalle publicidade ao local e para nós é... Explícanos que os 2 décimos premiados son de máquina, que tocan igual que os de sempre, aínda que non a todo o mundo lles gusta. Hai moita xente que non lle gusta porque cambia o papel, non é o décimo de toda a vida e parece que perde o encanto. Entón, a veces veñen a comprar un décimo e o primeiro que lle digo é vai no décimo azul impreso de máquina. Hai xente que non lle importa porque di, si toca da igual, e outros non o queren. Entón van a unha administración do décimo de toda a vida. Ela cree que os 2 boletos premiados levounos a mesma persoa que pode agasallarse un a un amigo. Levounos a mesma persoa, Foi pedido automático e copiouse 2 iguales. Ti ves comprar pa ti e levas un igual pa un amigo. Neste bar, malia que é a primeira vez que toca o gordo, xa teñen repartido outros premios importantes. Unha quiniela de pleno 15, bono loto de 5 e complementario de 101.000 euros, primer premio da Lotería Nacional do jueves 30.000 euros, feito automático, tamén o décimo azul de máquina, outro que dimos fai pouco de segundo premio. O gordo tamén fixo parada na administración da Illa de Arousa. Aquí tan só se vendeu un décimo do 80.008, é dicir, un único premio de 400.000 euros que así todo deixa tamén moita ledicia no municipio insular.